máis enerxía que nunca, que temos unha receita que vades a xubiar nas casas da alegría, xa veredes. Como estades, ó? Que tal, familia? Mirade, hoxe calor convencional, pero 220 graus. Imos facer unha cousa que nunca facemos, ok? Isto como empezan 200, déxame poñer. Outra vez, ok? E veña que tiramos. Imos facer unha cousa que nunca facemos eu en pantalla, pero moitas veces sí que o fago e xa volo teño dito. Polo tanto, creo que é o momento de que vexamos como é realmente facer un caldo tostado de verdad. Pero que hoxe temos que facer unha receita que vos vai a encantar. Unha receita, ademais, que é moito do Nadal dos catalás, pero que, sinceramente, é algo que se pode comer todo o ano, vale? Pero o máis anecdótico desta receita é que leva un caldo potente, neste caso de polo, vale? Polo tanto, o que imos facer é unha cousa. Imos presentar un par de historias por aquí, pero antes de nada, deixádeme facer así unha historia como Michael Jackson, porque casi bato aí, porque temos que coller un pouco disto e un pouco disto. Sen isto non hai caldo, vale? Este é un pemento que a última hora dixen, creo que lle vai dar un bo sabor, pero sobre todo estas carcasiñas, vale, de polo que teño por aí, porque con isto é que imos facer ese caldiño. Así que mirad os ingredientes para esta sopa de galets recheos. Mirade, por aquí ese pemento. Temos, por suposto, unhas carcasas de polo. Temos por aquí cogumelos de varias clases. Temos as galets. Temos tamén este tomate deshidratado. Temos un pouco de queixo parmesano. Temos un ovo. Temos allo, loureiro, pementa, cebola. Temos perexil, apio, zanoria. Temos tamén un pouco de sallo porro, un chisco de pan para a masa e, por suposto, para encher, que podría ser calquera outra zaragallada, un chisco de carne mixta de tenreira e cocho ben picadiña. Sopa de galets. Encántame esta receita. E moi bons días, Lidia, que tal? Bos días, Iván. Como sí. estás? Ademais, coñecín esta receta cando vivía en Barcelona, porque claro, eu traballo ca alimentación e a xente contame o que come, evidentemente, ¿no? Por eso que foi o sea, traballas primeiro... alí tamén. Sí. Vale, ves, cousas que non sabíamos de ti. Viviche alí, pero tuviches consulta alí tamén. Home, pois mira, é certo, porque a xente comería dunha forma diferente a Galicia. Estamos en España, é verdad, pero comen diferente. Isto é moi difícil. Agora en algún restaurante tal, pero nas casas é complicado que vexas un galet. Vale, cando falamos de galet, é unha cousa, non lle gusta nada aos meus compañeiros de por aquí, os traductores e tal, porque isto chamase realmente lumaconi, vale? Eso é o que pon o paquete. Vale, igual que o paquete pon cantos minutos precisa ferver, estas cousas poñen ese nome dese artesán ou artesaga italianiño que lle puso por primeira vez o nome a isto. Isto é unha caracola de toda a vida, eso do galets. Eu non o inventei, galets son para min caracolas gigantes e a vivir, vale? Para aquí. E sí, o que imos facer hoxe é enchelas cun pouco de carne, cunha zaragallada, que ben podería ser tamén verduras. Isto vai moi ben con cogumelos recheos ou con pisto ou calquer movida que vos pensedes e queirades, incluso cuns lagostinos, con peixe, dame absolutamente igual. Hoxe eu collín un pouco de carne de tenreira e de cocho, por iso de que a grasa de cocho tamén axuda a que todo colla, e vimos encher isto dunha maneira moi interesante. Pero primeiro de todo, e o que hoxe vou facer, de verdad, un pouco de forza, porque me parece moi interesante, é co tema das carcasas do polo e das verduras, vale? Isto é o que imos facer nos hoxe. Mira, teño por aquí isto, vale? Colle máis verduras todas para aquí, porque imos empezar a facer as cousas como se teñen que facer de verdad. Moitas veces, aquí no Tachebó, falamos dos caldos tostados, de como lle sacamos cores e como tal. É unha cousa que eu aprendín xa fai moito tempo e que fago na casa é que en vez de estar rustrindo moitas veces, depende tamén as cantidades, vamos a sacar un pouco todo no seu contexto, porque é importante. Non é o mesmo facer un caldiño curto para calquer historia ou quero un caldiño máis branco, que non sempre busco potencia por cores e tal, e facelo nunha pota, e pódese facer directamente. Eu fago moitísimas veces. Pero cando teño ben de osamenta e tal, creo que é bastante mellor, porque é moitísimo máis homoxénea a forma de tostar, é moito máis complicado, ou tes unha boa pota, é un bo cu, é un volume, a veces é máis complicado poñerse con isto. Polo tanto, nós o que imos facer é o seguinte, vale? É unha cousa moi importante para min o que imos facer agora, porque imos sacar para facer caldos, da igual. Eu incluso, cando fago un arrociño,
cando chega o brao, empezo a mergullarme moito, empezar a coller pois bastante sargo e compañía, limpo normalmente os lomiños do peixe, e despois quedo con moitas espiñas, e cando teño 4, 5, 6 esqueletos de peixe, metos nunha bandexa de forno, e tosto todo xunto, vale? Tempo e consumo tamén É consumo, evidentemente é consumo, vale? Mirade, o que facemos é empezar cas verduras. Sempre, que sabedes perfectamente, eu, neste caso, limpo un chisquiño o tema do porro, porque, mirade, sí que é certo que eu lavo todas as verduras xa dende o principio, e que despois poñemos a secar e tal, pero nesto, xa vos dixe moitas veces, e parece que me repito, pero que é verdad, repítome. Hai moitas veces que colles un porro e ten unhas pedras, unhas areas aí que meten medo. Entonces, neste caso, eu sempre pois intento que isto non pase. Vale, o que vou facer é o seguinte, vou facer unha cama de verduras cortadas así en grosso, vale, sen problema ningún, así como che van, vale? Neste caso, imos facer uns corteciños así, chamase brexa un pouco así apañada, isto é faino calquera, e vou ir metendo un pouco de apio tamén, vale? Para que despois sexa a cama perfecta e se vaya tostando tamén a 220 graus hoxe. Mira o que estou a falar, porque creo que é bastante importante. Cenorias, cacodia, capel, perfectamente. De feito, o único que fago eu moitas veces, inda que están limpas, é quitarlle esta primeira parte porque pode levar algo de terra. Pero mira que afío bastante. Polo tanto, facemos unha cousa tal que así. Cortamos tranquilamente, que non se mova moito, vale, porque son moi amigas de saltar pola cociña. Como son así redondiñas, son moi amigas de saltar. Vale, por aí, colleme a cebola tamén. Se me fala o favor. Eso é. Perfecto. E a cebola, tal cual a vedes, ides pensar que voulle quitar isto, como está tamén lavadiña, se vexo que hai algo de terra ou algo, quitaríao, pero senón, pa dentro tamén. E fago exactamente o mesmo, mirade. Facemos unha cousa tal que así, en grosso, esta pel, inda que pensedes que non a imos comer, que poderíase comer, porque con isto, que a veces falamos de como aproveitamos a xente, ora xa hai un montón de chefs que intentan facer tirar o menos posible, non? Que se lle chama desperdicio cero. Zero wave, exactamente, o desperdicio cero. E que se fai? Bueno, pois eu tosto isto un pouco, ou se o meto nunha deshidratadora, ou a 40 ou 50, 60 graus no forno, e despois fago un pó, teño como unha especie de sal, unha especie de tal, que ten moitísimo umami, moitísimo sabor e sabor a cebola. E que tamén dá cor, vale? Incluso para un caldiño, para calquera historia. Neste caso, nós o que imos é aproveitar tamén a codia da nosa cebola, metela por aquí, e que isto nos vaya dando todas as cores das que estamos a falar. Porque hoxe, o noso cometido é facer un caldo que teña moitísimo sabor e cor. E para iso, unha das cousas máis importantes é o que vos dicía o primeiro de todo, tostar ben todo. Polo tanto, mirade, agora, collemos así, collemos o pemento, que antes xa collín o pemento, pouco non coller xa. Non vou a precisar por todo o pemento, pero medio pemento chegalle ben. A min gustame moito o pemento nestas elaboracións. Vale, eso por aí, vale? E así, tal cual, este xa o corto como nas maus. Aí, cachiños pequenos para que vexades como tal, pero tampouco sen pasarnos. O grosso, esas sementes valen tamén por aí, e un pouco de pemento para dentro, e temos todo. E agora, con isto, o único que temos que facer é poñer a carcasa. Mirade, carcasas que temos así medio abertas, con todo, voulle meter a pel por riba. Unha cousa importante, imos de dar volta no medio do tostado. 220, 230, 240, 250, depende do forno. Eso sí, tede cuidado, porque o forno pasa a 250, despois olvidaste. Eso pasa na min sempre. Vale, e pasa o que pasa, queimas todo. E nós xa dixemos máis dunha vez que queimar non é o que queremos facer, primeiro porque ten que tiña crimaxilánimas. Acrilamida. Mira como é. Xa está tuneando. Xa está, acrilamidas. Bueno, vaileme igual. Vale, non, pero tostar moito, si, deixadme levar as maus. Así que, agora, cun chisco de aire, Lidia, e xente na casa, vale? Por que o aire? Que moitas veces tal, hoxe teño un pouco de convencional, voulle poñer un pouco de ventilador cando empece despois a querer tostar de todo nos últimos 10 minutos. En isto, máis ou menos, no meu forno son 30 minutos. 20, vale? Depende. Calor, a fume de carozo e pouco máis. Quero un pouco de aceite, quero un pouco de sal. Non. Por que? Porque a graxa desta pel de polo xa me vai dar todo ese aceite, vai dar toda esa graxa que preciso, así que acompáñame comigo, David, imos facer unha cousa. Como isto é media oriña e temos que esperar despois un pouco, o que facemos é meter no forno, vale, darlle o tempo necesario, xa vos dixen, 25-30 minutos, a que se toste ben, e nun chisquilichasqui regresamos facendo o caldo de verdad como se fai na miña casa. Veña que isto acabouse xa!
vamos! Como vai, Hai que hai calorciño do bo, así me gusta, Veña, vamos que nos vamos. Tostando poliño. Mira, isto é como poñerse na praia a torrar un rato. Sí, home, sí, cuidado que os chismes estes van ben, pero tampouco creas que son... Estaba ben agora na praia. Non son inífugos de todo, que collen calorciño que non vexas. Mirade iso. Que cousa bonita, que cousa chula. Isto que queríamos un pouco sacar que decimos sempre. Está queimado? Non. Está tostado? Sí. E temos que andar un pouco de control. Dinlle a volta un par de veces, vale? A esta historia. E o que fago eu é o seguinte, mirade. Vamos poñer unha cousa por aquí. Vou coller isto así. Vale, a de pau, igual me vai mellor. E vou na meter aquí, veña, na miña campana. Polo tanto, o que fago é meterlle todo isto así. E que fai unha resonancia que non vexas ti. E aquí as verduras apañamos absolutamente todo. E esa grasiña tamén, porque isto é o que estábamos a buscar un pouco neste caldo hoxe. Agora xa sabedes un pouco, cando vos digo o de tostar no forno todas as historias estas, como se ten que facer, e por que se fai, e a cor que vai deixar, porque irela ver agora. O que fago eu é o seguinte, mirade, para acabar de deslasar un pouco esa historia, collo un pouco de auga, metolla aquí xa. Esperad un segundiño. Veña, que sempre falas da importancia dos caldos, pero nesta receita especialmente, no? Tradicionalmente faise no Nadal 2 ou 3 horas, porque ao final é a base dun plato especial de Nadal, ademais. Vale, escoita, falamos sempre, sí, especial de Nadal para a xente que pense, que queira... A receita original, digo. É tal cual. Digo que unha sopa pode ser un prato especial, non? Sí, Que nós normalmente facemos a sopa de pasta como se fose algo de baixa categoría, non? Exacto. Mira, eu creo que neste caso a xente que ve o Stachebo que lle dá un pouco miolo a estas cousas xa sabe a importancia que nos lle damos a un caldo. É certo, estamos a pensar que materia prima, neste caso de boa calidad, porque eran verduras, e queremos un pouco darlle pois a importancia que teñen no seu tostado e sacarlle todo o seu sabor para esa auga, porque esa auga ao final reducindo, xa case unha marmelada tamén. Sabes cando reducimos e queda ese toque como así como de caramelo, non? Pois exactamente igual. Aquí nós, o que dicíamos, facemos unha cousa tal que así, máis que suficiente, collemos isto desta maneira, para que esta auga tamén arremexa todo, porque esta auga xa ten cores e ten todo, vale? E que ao final, isto por aquí. Os caldos tamén son unha forma de hidratarnos. Home, logo, mira, a miña moza, dime moitas veces, oi, faime un caldo pro inverno e vai, en vez de infusións, vai tomando unha cunquiña de caldo deste. Digo totalmente en serio, isto que estou a dicir, que así, é lambona. Eu collo igual un xollo dunha tenreira. Lambona, non me gustan as connotacións que ten. Desfrutona. Por qué? Que lle pasa a lambona? Non sei como é que está asociado como algo negativo, non, lambona. A mí gustame máis desfrutona. Ti pensas que é de lamber, pero... Non, home, non sei, el hambre nin quero saber. Lambona hai xente moi lambona na súa vida. Eu son lambón do salgado. E miña moza é máis lambona do doce. Pero, neste caso, ben listiña que me di, e cando me faz un caldo de osos? Eu na casa fago caldo de osos tosto. Unha bandexa, igual ainda máis grande que a ista, Unha bandexa enorme, metolle xeonllo, oso de xoá, metolle carcasas de polo, metolle verduras, a veces cogumelos tamén van dentro porque dan moito umami na sopa, tal. Vou facendo unha serie de cousas, tosto ben, meto, fago despois unha hora e media a chup-chup, pequeniño, tal, unha hora e media máis ou menos, porque osos de tenreira non é como os do polo, ainda tens que sacarte tamén ese tuétano, esa médula que ten no miolo por dentro, e despois metémola en cacharriños e metémola no congelador e vai sacando cada semana, saca e ten para 2 ou 3 infusións, que lle chaman infusións, sabe pouco. Que sempre congelar, que non deben durar na neveira máis de 3 días. Por favor, exactamente, eso tal, vale, 3, 4 días, sen ter moitas verduras, os 3 días tal, se é de osos, igual aguanta 5 ou 6, pero sí que é verdade que cuidado cas verduras, porque teñen elementos sólidos, e se ten moita verdura, que isto ao final o ten, en 3 días hai que ir apañando con eles. Vale, se non topas unha cunquiña, faz de repente unhas galets, se non as enches cun carne, non pasaría nada. Nos imos o seguinte, que eu quero que tal, porque hoxe non me dixeche nada de que che parecía, así que antes de empezar a falar, colleme leite para meter un pouco de miga. Sí, un pouquinho, teño aí unha xerra xa, estaba aí o leite así postiño, e vou coller isto, mira, vou facer eu así, así e así. Eso é, un chisco de leite.
A veces non falamos, pero o leite é simplemente para apoiar este miolo, que, mira, nin vou a precisar moito, porque que a carne que é así, un chisquiño de miolo é máis que suficiente. Comentábache antes o tema de que os caldos tamén sirven para hidratarse, un pouco para que vexamos máis alá da auga. Quero dicir, que moita xente está o mito como moi extendido de que hai que beber 2 litros de auga. Ah, sí, vale, sí, 2 ou 3, que canto máis bebas, mellor. Ou 8 vasos de auga, non? Existe como esa crenza ríxida. Fíxate que esta idea ven dunha recomendación que se metiu nos anos 40, pero que é unha recomendación que se malinterpretou, porque neses 2 litros de auga estaban incluídos a auga que forma parte, pois eso, dos caldos, si tomamos café, si tomamos leite, da froita, das verduras, que o 80-90% son auga. Que auga, máis auga, estamos aí, exactamente. Era unha recomendación xeral, pero que englobaba todos os líquidos que inseríamos no día, non? Pero na cantidade de auga que precisamos influyen moitísimos factores. Por suposto que nunca é unha cantidade fixa para todas as persoas, nin dentro de todo o ano. Oye, porque non todo o mundo nin bebe igual, nin todo o mundo se move igual, nin suda igual, non? Exacto. As persoas que teñen máis perdas... Transpira, que a mí non me gusta a palabra sudar tampouco. Por qué? A ti non te gusta lambón e a mí non me gusta sudar, eu transpiro. Ti transpiras. Ti transpiras colonia, non? Ti frutona, eu son transpirador. Ai, amigo. Transpirador. Viña. Xa me descolles. Non sei que estaba falando. Pois eso, que hai moitas formas de aportar líquidos, non? Dependen de moitísimos factores. Como sabemos que estamos ben hidratados? É difícil de calcular, non podemos facer así un cálculo matemático, pero, por exemplo, podemos ter algunhas pistas. Os ouriños teñen que ser claros, non? Amarelo pálido. Vale, eso é interesante, que non ulan moito, non? Seguramente tamén. Se están moi concentrados, máis escuros, máis alaranxados, probablemente hai unha deshidratación. Eso quer dicir que deshidrata, sinda que botes un ouriño en plan como desto, como unha fonte, como di outro, tal. Si é escuro está concentrado, o sea, unha fonte, pero levará moito tempo. Moito tempo aí. É que hai unha cousa que sempre escoitei tamén, que non é bo aguantar as gañas de ouriñar, que hai que... Supoño, isto non ten que ver co aspecto nutricional, aquí tería que falar un especialista, supoño que ten que ver para previr o risco de infeccións urinarias, Vale, tes toda razón. Pero non sei se é por iso, non son especialista de... Non ten nada que ver con eso. Mira que me olvidei destes cachiños de pementa, deste loureiro que vai meter pa aquí. Vale, entonces sigue. Entonces, a recomendación como queda, realmente? Si temos sede constantemente, probablemente porque non estamos a beber suficiente, porque sede é o mecanismo que temos de autorregulación da hidratación. Normalmente, a recomendación é beber en función da sede. Que pasa? Hai excepcións. Por exemplo, hai xente que ten a interocepción alterada, por exemplo, que falamos moitas veces, xente con neurodiverxencias, non? TDAH, autismo... Este tipo de cousas poden ter alterada a percepción da sede, da fame, non? Das ganas de ir ao baño. Pero, ou, por exemplo, ás veces non é que non identifiquemos, sino que estamos poñendo foco de atención nunha tarefa que estamos a facer, por exemplo, no traballo. Así que estamos moi concentrados, non? Ou estamos reunidos, así que temos sensación de sede, pero dicimos, xa beberei, non? Ou a xente que traballa nas fábricas en cadeas de produción que non poden parar nin para beber moitas veces ata que teñen un descanso. Habrá que un descansiño, non? Se teñen ganas de mixar. Xente que ten problemas de cálculos nos riles, non? Pois ao mellor teñen que forzarse a beber máis para expulsar esos cálculos, non? Hai excepcións, non? Pero en xeral falamos de beber en función da sensación de sede. A xente que ten menos perdas, que falábamos antes, xente que transpira, transpira pouco, pois necesita menos agua que xente que transpira moito, porque ao final o suor é un mecanismo de regulación da temperatura corporal. Vale. E aquí fiamos con outro tema. É mellor suar cando facemos actividade física? Non, é dicir, é mellor suar. Non é mellor quen súa que quen non súa. Vale, se non quere dicir, non ten nada que ver que bueno, home, eu digo, a xente que non súa nada, a min algo aí pasa algo, Lidia, non? Hai xente que non eleva a temperatura corporal ca mesma rapidez que outras. Hai xente que facendo a mesma actividade física, o mesmo esforzo, hai xente que non súa casi nada, non? Entonces, esa xente que non ten tanta tendencia a suar con facilidade, a transpirar, pois é lóxico que precisa menos auga, non? O corpo pídelles menos. Digo porque hai moita xente que está como moi preocupada de que non bebo nada, que tal, pero despois revisas a alimentación e toma, pois o mellor 2 cafés ao día, o vasiño de leite, tomas froitas e verduras, é unha persoa que suda pouco, no inverno, porque claro, temperatura, humidade, hai moitos factores que condicionan. Pode ser perfectamente válido que un día necesitemos 4 litros e outro día que necesitemos outro día precisamos menos, non? Bueno, eso ten tamén todo sentido. A verdade é que se eu fago máis deporte ou fago máis un labor físico, hai moita xente, mariñeiros,
labregos, que non están facendo deporte, que están traballando, están suando, e igual precisan repoñer eses líquidos, pero eses líquidos que se comen unha peza de froita, como estamos a falar, tamén está repoñendo líquidos, que é unha cousa que me queda bastante aprendida a min. Eu, neste caso, deso, pois ainda vou sabendo algo, porque cando era adestrador, cando me poñía, sempre dicía a xente, home, primeiro, eu o de beber durante o exercicio, se bebes moito a moita grolada, enchelo o buchi, despois non se move nadie, vale? Se desbordades conta nos atletas de alto nivel van cun unha especie de xeles, vale? Porque son como máis concentrados e rollos isotónicos. Que é iso de isotónico? A isotónica é unha bebida que foi creada especialmente para o eido deportivo, sí? Despois dun falecemento, no, dun atleta que morreu por unha hiponatremia, que decir, antes hidratábanse só con agua. Que pasa? Que se non repós as sales minerales que se perden pola suor, pois sí? podes ter, pois nos casos máis graves, como neste caso, pode producir a morte, non? Por iso que os deportistas profesionais, sobre todo xente que fai deporte en condicións de alta humidade ou temperatura, sí? Ou deportes de máis dunha hora de duración, pois recoméndase a hidratación non só con auga, sino con isotónicas, que é dicir que é unha bebida que ten unha parte de hidratos de carbono e tamén ten unha parte de dos minerais que se perden pola suor, non? Vale. Sodio ou potasio, vale, non só auga. Vale, pero perfecto. Que pasa? Perfecto, que este tipo de bebidas se extrapolaron fora do eido deportivo e convírtense nun refresco. Vale, sí, pero claro, un refresco unha cousa, unha bebida isotónica é outra. Isto é como que di, plan, que teño un pouco de ruxe, e anda mal no baño e tal, e dinlle, tens que tomar unha bebida isotónica. Non. Non, Escoita aí. se temos unha gastroenterite, non utilizamos isotónica. Imos á farmacia, mercamos un soro de rehidratación oral. Por que? Soro! Os sales minerais que se perden pola suor non son os mesmos que se perden polo trato digestivo. Vale, por eso temos especificamente nas farmacias para repoñer. Aí o temos, importante. Agora aquí, resumo que xa sabemos un pouco que hidratarse é un pouco de todo. Neste caldo un se hidrata, ca froita hidrátase, ca verdura hidrátase. Falamos moitas veces, e dinos Lidia, a cantidade de auga que teñen pois todos os componentes. Normalmente, cando falamos de verduras, 90, 95, 99, os cogumelos parece ser que tamén é unha cousa chea de auga. E, polo tanto, agora facemos un resumo rapidiño. Ese ovo, como case sempre, é como un albóndega, prácticamente. Un pouco de sal. Non nos pasamos co sal. Neste caso, por que un chisco de nada de sal? Porque o queixo, neste caso parmesano, xa leva sal. Temos tamén o caldo aquí fervendo, mirade que xa metimos un pouco de tal, hai que baixarlle lume pequeno de todo e vamos botarlle agora ese miolo que lle botei o leite xusto, vale, para que non metamos demais. E agora pasa o de sempre, non? Que nos toca a nos agora? Imos colocar un pouco tamén isto por aquí. Aí temos, xa veredes, hoxe vas flipar. Vai te gustar esta receita, xa verás. Con este tomate deshidratado vou facer unha fantasía. Unha fantasía que ides flipar. Nos, agora, como a case sempre, a botar cas maus. Vamos deixar que isto pois teña polo menos media hora, 40, 50 e unha hora tamén, se é posible. Vale? Inda que como está bastante concentrado, está bastante ben tostado e ten pouca auga, imos sacarlle ben de sabor. E mentras eu deixo esta carne, este queixo, este perexil, este allo relado, máis este ovo e todo o que teño por aquí, todo o que lle botei, para que vaya pois amalgamando todos os seus sabores. Isto sabedes que con un pouquiño de repouso sempre é mellor, porque como que vai asentando e vai tamén como rehidratando. A veces que se nos queda moi soltiño, calquera cosa, podo botar un pouco de fariña de amêndoa, de pan relado, calquera historia. Neste caso, como teño xa o punto collido, creo que vai quedar perfecto. Así que, media horiña, 40 minutos de repouso e que se vaya facendo ese caldo, e nun chisquilichasqui chegamos aquí para acabar a receita, que xa non lle queda nada e vai vos gustar. Xo verás! Ai, Dios mío, como aquí, como di unha compañeira aquí que temos aquí ao lado, di, que adorables son esos lamacones, esos galetes. Es que lamacones. Lamacones son outra cousa. Chámanse lamacones. Onde vas? Os cans esos pequenos. Lidia, non, onde vas que hai xente que ten cans deses, para. Volve para atrás, non escoitache nada de Lidia, vale? Lidia sabe moito de azúcares e de albidós, pero... No, de lamacones non sei. De canciños non, mirade, por aquí, empezamos. Isto é a cousa máis sinxela do mundo. E si, é verdad, Sara, son adorables, mirade. Aí, ten unha cousa tan bonita, tan perquechiña aquí, aí vai. E vai nos sobrar un pouquiño de carne tamén. Mirade. Teño aí, que lle puxen aí a última hora, un pouco de lume de máis a eso, hai que quitarlo xa. E aquí, o que facemos é o seguinte, ponme eso por aquí.
Mirade, cando tal queremos apuxalos un pouco e metemos así para baixo, é a cousa máis sinxela do mundo. Por qué? Porque estas caracolas, estas galets, teñen aquí unha cousa ben grande e xa está. Mirade, o que facemos agora é isto. Imos poñer os galets así por aquí. Se nos collen todos, eu prefiro que estén un pouco apretadiños. Por qué? Porque así non ferven moito, teñen que ir a lume pequeno, que isto é importante, vale? E o máis importante é o que vos dicía, se teño que cocelo en 2 veces ou teño unha pota un pouco máis ancha, tampouco pasa nada. Agora, isto, según o fabricante, según o paquetiño onde os comprei, son 14 minutos, vale? E dá tempo a que se coza a carne, non? E a carne vaise cocendo. É importante tamén eso porque a carne está crúa, evidentemente, vale? E como vos dixen, vai pois hinchar un pouco. Polo tanto, eu, si xuntos, pero tampouco nos pasamos. Así, desa maneira. Estos van na seguinte volta, vale? Cocémonos para despois. Así que o que fago é isto. Mira, collo por aquí un chismirolo deses. Collo por aquí un coador. Imos facer unha cousa. Xa vou apagar o caldo e xa non precisa que vaya máis. Mira, vamos a millear. Eso é. É unha cousa importante tamén. Mirade esta cor. Isto sempre o fago, pero a mí sempre me gustou facer isto. Mirade, se vemos a cor do caldo, imos flipar agora por cores. Mirade iso. Mirade esa cor, por Dios. Que? Hai que tostar todiño todo. Vale, pois isto aquí, o que facemos é enchelos un anaquiño de nada, mirade como vai, isto bulimos rapidamente, quero que máis ou menos cubran os galets enteiros, vale? E poñeros a ferver eses 12, 14 minutos, é un pouquiño menos do que indica o fabricante, case sempre, en non moito máis caldo. Mirade como estou a facer, mirade, así van a quedar, vale? Aquí, controlo perfectamente, compañeiros, que vexa todo o mundo como vai iso. Veña, eso, cuidado que queima. Metemos un pouco de lume, vale? E o que fago é, eso que ferva un anaquiño de nada, e nós poñemos o seguinte, aquí, un chisco de lume rapidamente, bulo, Lidia, ahora non che deixo nin falar. Por qué? Porque chegan os cogumelos. Neste caso, teño ese champiñonciño, vale, xa cortado, xa pequeno, e esta ximelli que lle chaman, voulle facer así, para que bailen. Ai, bonitiñas son. Para que son bonitiñas, son adorables, claro que sí. Mirade, eso é, despertámolas así, metémolas xunto con isto. E agora un truco maravilloso, mentras quece un pouco o noso wok, é o seguinte, mirade. Dixenche antes que iba a facer unha auténtica fantasía, pois xa veredes a fantasía como se vai. Mira, fantasía é isto. Collemos tomates deshidratados, facemos unha cousa tal que así, metemos uns cantos, aí, veña, todos. Porque isto despois, como está deshidratado, ainda me vale para moito máis tempo. E vou facer un pó de tomate deshidratado para bailar un pouco despois e espolvorear por riba, sabes? Empoar. Como unha sal de tomate. Como unha sal de tomate. Aí está, xa falando en condicións, de verdad. Polo tanto, mirade, poñemos isto no seu sitio. A ver que isto ten sempre unha tramiña. Aí, eso é. Poñemos eso no seu sitio. Isto aquí. Mirade, así. Non, dalle ti, que siga dando ese pó ben pronto. Eu, neste pouco de aceite, ti date. Metemos isto para que dentro dun anaquiño de nada, salteados, xuntémolo con eses galets e a xogar. Veña, tú dalle, bule. Hoxe cociñamos sopa de galets recheos. Comezamos cortando as verduras para enfornar xunto ás carcasas de polo a 220 graus, ata que estas queden ben tostadas para logo meter nunha tarteira xunto cunha folla de loureiro e uns grans de pementa negra, cubrindo de auga para facer un bo caldo. Mentres, nun cunco, engadimos a carne picada, relamos un par de dentes de allo e o queixo parmesano, perexil picado, un ovo, sal, pementa e o miolo de pan hidratado en leite, mesturando para integrar todos os ingredientes e ir enchendo os galets coa axuda dunha manga pasteleira. Co caldo xa feito, regamos os galets e cocemos o tempo que indica o fabricante. Ao mesmo tempo que nun wok salteamos os cogomelos un par de minutos e trituramos os tomates secos ata conseguir un pó. Só queda empratar o conxunto e trae a culler que comeza a papatoria. Mamaíña do ceo, vai a sopiña de galets que fixemos hoxe no Estache Bo, bonitiña, sí. A fantasía do tomate deshidratado feito pó é unha maravilla, pero
o cogumelo. Un caldo ben tratado e tostado antes no forno, que é a auténtica clave. Unha zaragallada ben rezumenta e unha pasta cocida no seu punto. Sopa de galets do Está Che Bo. Auriño! Está potente, Mamaña, como che quedou esa historia,